correr, pero precisa ayuda. ¡Gas! ¡Ven! ¡Vamos! Oca de Liño sufrió un grave atropello hai 9 años. O quedarse con 2 patas, pues pensaban que non ia ter calidade de vida, que non ia poder disfrutar, nin querer, nin ser querido, e bueno, el demostrou todo o contrario. Conseguiu sair adiante con moita atención e cariño. Sempre fixe unha vida perfectamente normal, de sair a pasear, de subir e baixar escaleiras. Pero agora os anos pesan, e só unha cadeira adaptada lle pode devolver a chispa. Case un sobrevivinte. Buscamos unhas rodas para cá. Hoxe